mellor dito, un aperitivo desos platos tradicionais galegos dos que fala Valle Inclán nos seus libros. Entón, a xente non vai a estar nun pincho, vai a estar nunha degustación, onde vamos a ter unhas citas literarias na mesa, dicindo, mira, isto que estás probando está citado en Romance de Lobos, ou isto que estás probando está citado en Divinas Palabras. Ou este produto tan raro que xa non tes aquí, que o que traes de Portugal, pois o había antes en Galicia e aparece citado en tal cousa, verdad? As actividades continuarán posteriormente durante todo o mes de outubro, con representacións teatrais, conferencias, roteiros e visitas culturais, tanto na localidade como en Santiago, a presentación dun novo número da revista Cuadrante e outra publicación de manuscritos inéditos realizada polo neto do autor de Luces de Bohemia, Xaquín del Valle Inclán. Como de costume, volverá a realizarse a ofrenda cívica na praza do Cantón da Leña, fronte á escultura ao escritor, o día 27 á 1 da tarde, para pechar ese mesmo día ás 9 da noite cun homenaxe popular, no que se mesturará teatro e música, no Cine Elma.